Estes pés que están a ver decidiron abandonar o asfalto para pisar firmes pola terra na que poder atopar la armonía. Hola, son Iván Gulí, músico de aldea. A inspiración pode aparecer en calquera parte, iso é certo. Tan certo como a que Iván sospeitaba que a que él andaba a buscar atopábase na aldea do campo. Nela ten todo o necesario para que as fantasmas que murmuran cancións o collan ben armado de instrumentos para darlle forma a esa maxia que anda polo aire. Uns instrumentos que Iván non só toca, senón que tamén arranxa, xa que o noso músico de aldea ademais é luthier. Dixo poden dar boa fe todas as ferramentas das que dispón. Os músicos poden precisar de gran variedade de cousas para desenvolver o seu talento. Iván precisaba de raíces. Imos a ver algo máis delas. Eu nacín en Soutomaior, e cando era neno, pois era unha aldea como é aquí esta. É o símil máis rápido que podo facer, non? E os nenos, pois, tuvemos suerte de medrar xuntos, soltos, libres por ali. A aldea, pois, simplemente foi perdendo ese toque de aldea, perdendo así esa pequena limpeza das fincas, das augas, de haber animales. E aquí, ahora mismo, é un pequeno reducto deso, non? Hai pouca xente que ten animales, pero a auga sigue estando limpa. Estou aquí porque quero que os meus nenos tamén sintan iso que sentín eu de pequeno, non? E despois, pois, que vivan na lúa, se queren. E simplemente subín un pouco hacia a montaña deste sitio que me encanta, non? Buscando, pois, aire limpio, árbores que me limpien, porque os árboles limpian a xente, non son só leña, nin fotos. Fa unha función natural neste planeta que é limpiar a vibración da xente. Todo o mundo di, ai, que ben me sinto despois de dar un paseo polo campo, porque os árboles te están limpiando. Necesitan o seu tempo, necesitas estar un tempo camiñando, non é instantáneo, non? Eles fan un chequeo da nosa vibración, porque somos un campo electromagnético, din, non? Uns científicos. Na cidade este tipo de vibración é todo o contrario, non? Os ciclos que hai nas cidades son ciclos moi rápidos, non? En todos os sentidos. A xente, os traballos, os horarios, a parte do tema da contaminación, que non se ve nin se sinte, pero está, cada un a la quen donde quere vivir. Pero tiven a necesidade de escapar un pouco, ou polo menos ter esta outra opción que para min é medicina, visto dunha maneira terrenal. E pisando esta terra onde Iván non soamente atopa a súa medicina, tamén cancións como as que non aparecerían para él en ningún outro lugar do mundo. Teño unha casiña franca na mariña entre laureiros. Teño paz e teño estou vivindo no céu. Ai, alala. Eu cando veño ao bosque, non, en principio non veño buscando nada. É todo o contrario, é un deixarme levar. Eu sinto que as melodías están por aí, non inventamos nada os músicos, ou casi nada. Sempre tocaba a beira dos ríos ou sentado ao lado dun árbore, e sempre xurdiron melodías ou armonías ou cancións, e así se van facendo a maioría das melodías que teño propias, vamos. Cada vez son máis consciente de que a miña aportación musical é sentir isto. O bosque entrega todo, musicalmente tamén. A volta seguiremos aprendendo máis cousas con Iván, cousas como a que os violíns tamén teñen alma. Thank you.